Coincido que con esta distribución que neste ano a Xunta de Cofradías, para que a xente contemple máis perto, máis cerca os pasos de Xesús Nazareno, de súa nai, de San Xoán e a Verónica, dalle máis cercanía, máis intimidade, porque están mismo no centro da praza, aunque esta praza este ocupada con tanta xente, toda a xente rodea a estas imaxes. E, por tanto, sinte a cercanía moito máis perto do seu corazón, na intimidade da súa espiritualidade. Xesús e María son dos nós. Está co povo e o povo está con eles. O trono que porta esta imaxe que están a ver vostedes, xa lle lo dixemos antes, non lle falta detalle, está considerado como unha obra sobresaínte dentro da industria do tallado de madeira, da industria feminista de Galicia. O seu peso supera os 2.300 kilos, é o máis... Non pesado, porque decir pesado pode quedar, digamos, vulgar, pero é o que costa máis traballos, o que ten máis densidade e o que representa maior esforzo para os 69 porteadores que o están a levar. E xa temos... Diga, padre, diga. Debe ser pola madeira de que está confeccionado, que é caoba. A caoba é moi pesada. Moi pesada, moi densa. E ademais, fíxese vostede, os nosos telespectadores están o vendo á esquerda das súas pantallas, nos estamos ao ladiño deste trono, a profusión de detalles que o engalanan, de detalles pero grabados na madeira, non só os detalles florais e os... A talla pura. A talla de madeira é unha auténtica maravilla. Para poder hacer una palabra de alivio a todo lo que sufre. El caso es que muchos de nuestros hermanos necesitan que les ayudemos a llevar os costaleiros, que son os portadores da imaxe do trono, van guardando un ritmo, un eurismia no movimento que lle dá moita devoción a esta procesión, porque realmente é unha manifestación de arte, de bo gusto, de devoción, de piedade, de intimidade, que todo realmente influye e chega ao máis fondo do noso espírito. Faise o silencio agora na Praza de Armas do Concello, mentras se escoita a través da megafonía un cántico gregoriano que tal vez puidera vostede identificar, padre. Escoítese como moi lexano, moi lonxano. Sí. Que efectivamente agora estamos a escoitar con máis intensidade. Poden apreciar vostedes que o trono da Verónica estáse dirixindo cara á praza. Ali pousarase para que poidan descansar un anaco os porteadores, pero o encontro está tendo lugar aquí, diante da porta principal do Concello de Ferrol. A Verónica, noso pai Xesús Nazareno, San Xoán Evangelista, e en breves instantes chegará a imaxe que falta para completar este fermoso cadro, a Dolorosa. Tanto a Verónica como
Xesús Nazareno ocupaban un altar lateral da igrexa de Nosa Señora das Dores, onde recibían culto e gozaban de grande devoción popular, tendo recibido de distintos prelados o privilexio de numerosas indulxencias para aquelas persoas que oren diante deles ou asistan á súa novena. Su manto, ricamente bordado en oro, fue regalado por el pueblo ferrolano mediante suscripción popular. La Santísima Virgen de los Dolores se venera ao longo do traxecto da Rúa da Amargura, da Rúa do Calvario. Xesús, según a tradición, caeu 3 veces en terra, 3 veces que ten unha significación moi grande para a nosa historia da salvación. Agora aparece en pantalla Nosa Señora dos Dores, a nai de Xesús, que neste día do Viernes Santo nunca máis fondamente sinteu os dolores no seu corazón. Aquelas 7 espadas que Simeón lle profetizou e que ela, ao longo da vida, foi experimentando na súa existencia, esas espadas hoxe sinte que se clavan máis fondamente na súa alma, no seu corpo, no seu corazón. Acompaña a Xesús para o Calvario, camiño da morte, camiño do Gólgota. Como iría neste intre o corazón da nai de Xesús? Nunca mellor aplicado ese nome, Virxen dos Dolores, Virxe de Sufrimento, a Nosa Señora, que este nome que o povo cristiano lle dou. E que además está representado ese dor por unha daga que lle atravesa o corazón, tal e como puderon observar os nosos telespectadores nese plano que podíamos ver antes. Agora está tendo lugar o encontro entre Nosa Señora das Dores e San Xoán Evangelista. y su peso sobrepasa los 1.500 kilogramos. El adorno floral realizado por Flores Tosio está confeccionado con más de 1.000 rosas, amén de cantidades de otras variedades de flores. Como ven vostedes, este ano tamén hai un comentarista que se encarga de ilustrarlle ao público aquí presente os detalles que nós tamén lles contamos aos nosos telespectadores a través das pantallas da Televisión de Galicia cando son a 1:14 xa desta tarde de Venres Santo. Estamos en directo ofrecéndolles desde Ferrol a procesión do Santo Encontro de Noso Señor Xesucristo na Vía Dolorosa. Que expresividade hai nesa imaxe, co corazón fendido por unha daga e chorando sangue, e a dor dunha nai que ve o seu fillo camiño da morte. Es que as vaguas de hoxe de Nosa Señora non poden ser máis que vaguas de xame, que lle brotan directamente do corazón. Podemos contemplar tamén no peito de Nosa Señora o escudo de Terra Santa. É un momento moi adecuado este para lembrar que hoxe en todo o mundo faise a colecta en favor de Terra Santa, porque Terra Santa é de todos e para todos, e todos fieis cristianos do mundo inteiro hoxe con moito gusto se ofrecen a cooperar nesta colecta pontificia en homaxe, en recordo e en axuda dos santos lugares de Palestina, dos santos lugares de Terra Santa. Ilumínanos para que no condenemos a nadie, pues detrás de unas apariencias desagradables e incluso repelentes se halla siempre. A espada que está clavada no corazón de Nosa Señora representa aquela espada que lle profetizou Simeón no feito da presentación do templo de Xesús, cando lle dixo: unha espada traspasará o teu corazón. E realmente 7 foron as espadas que traspasaron o corazón da Virxen Santísima, porque dali a pouco xa tuvo que marchar como un emigrante máis, un emigrante da súa terra ao país de Exito. Despois, outra espada foi cando perdeu a Xesús no templo de Xerusalén. Outra espada cando ela o encontrou na Rúa da Amargura como hoxe,
logo despois, cando escoitou aqueles martillazos que lle daban nas mans, nos pés, e o lanzazo de Xesús, cando aquel corpo bendito do seu fillo foi traspasado por 5 chagas. E despois, cando baixou da cruz, e o puxeron no seu regazo. Aquel regazo que fora como unha cuna da vida, agora recibe o morto. Unha nai cun fillo morto no regazo, quen pode describir o patetismo que esa representación entraña para cada un de nós? E logo, cando ela, xa na súa idade, baixa do Calvario en compañía de San Xoán, e se dirixe á casa deste discípulo. Na cruz, Xesús xa lle dixo: muller, aí tes o teu fillo. E mirando para San Xoán: fillo, aí tes a tua nai. E desde aquela hora, tío Santo Evangelio recibeu el na súa casa como a propia nai, que non quedara soa. Son realmente escenas patéticas, dramáticas, que meditando, reflexionando sobre elas, quedan gravadas para sempre no fondo de calquer corazón cristián que reflexione, que medite sobre a grandeza dos sufrimentos da paixón de noso Señor Jesucristo. Un día como doxe, un Venres Santo, camiño do Calvario, e morto no Calvario por todos e cada un de nós. É para recordar o amor de Deus ao mundo e aos homes enteiros, a todo o mundo, a todos os homes do mundo. De tal maneira, chegou a escribir San Xoán, amou Deus ao mundo que lle entregou o seu propio fillo unixenito. Aí o tendes, homes, mulleres, como vos quero, a mostra de como quero ao mundo, de como quero aos homes e as mulleres, dándovos, entregándoos o meu propio fillo. As ideas que hoxe contemplamos son un comentario plástico desas grandes realidades que pola fe podemos nós hoxe revivir dentro dos nosos propios corazóns. Este é o momento culminante desta procesión, este é o momento do encontro no que se xuntan os 4 tronos, as 4 imaxes, San Xoán Evangelista, a Verónica, Xesús Nazareno e a Dolorosa. Aí teñen vostedes o momento culminante desta procesión que revive de forma fidedigna o que foi aquel paso cara ao Calvario. Aproveitamos para lembrarlles que esta tarde a Televisión de Galicia tamén lles vai ofrecer en directo unha impresionante procesión que é a procesión do Santo Enterro. Vamos facendo cronolóxicamente por orden os feitos que tuveron lugar naquela Semana Santa e que hoxe conmemoramos en toda España, pero que a Televisión de Galicia lles está ofrecendo desde Ferrol, sen dúbida a cidade onde teñen lugar unhas das procesións máis impresionantes, máis plásticas e máis representativas do fervor popular galego. Realmente, irmáns e amigos, a paixón de Xesús segue a reproducirse hoxe en día neste noso mundo. Está a repetirse en milleiros de irmáns nosos. E o que é un de máis sangrante, máis sarcástico, ante a indiferencia, o cinismo e a hipocresía, incluso por parte de moitos cristiáns. Xesús segue a ser condenado e segue a ser injustamente crucificado e morto. E moitos homes e mulleres, e moitos nenos e vellos do noso tempo, en este noso mundo egoísta e insolidario. A voz e a figura do servo de Yahvé, sufrinte e maltratado, segue presente na nosa sociedade, a beira e dentro das nosas cidades, do primeiro mundo, pero tamén nos deficientes, que non se valen por si mesmos, nos vellos que estorban, nos enfermos incómodos, nos parados, que se desprecian como vagos ou maleantes, nas mulleres que se tratan como obxectos de consumo, nos traballadores explotados, nos apestados pola droga ou polo sida, nos inmigrantes que non queremos. Xesús, irmáns e amigos, condenado injustamente e maltratado, todo é levado á morte. Segue a estar tamén hoxe
no suburbio das cidades e nos povos do terceiro mundo, nos países desenrolados por causa dos colonizadores de turno, nos que padecen as masacres e os horrores das guerras, dos terrorismos, das violencias, dos nenos nas rúas e daquelas favelas do terceiro mundo, en todos os povos do mundo do sur. Hoxe é un día moi axeitado para que nós pensemos no mal que está o mundo polo egoísmo e pola insolenidade de todos nós. Non cumprimos aquel testamento de amor que Xesús nos deixou na última cea. Amádevos uns aos outros como eu vos quixen, como eu vos amei. E ninguén dá unha mostra de amor máis grande ao home e a muller que aquel que dá vida por ese home e por esa muller, por este mundo, por esta terra, por esta lingua, pola nosa cultura, por todo o que signifique erguer, levantar o home da miseria para poñer a altura do corazón mesmo de Xesús, do corazón de Cristo. Como poden comprobar, señoras e señores, algúns dos porteadores destes tronos van coa cara cuberta, de xeito totalmente anónimo, non queren que se lles recoñeza o esforzo que están a facer, se cabe así aí todavía máis mérito. Algúns outros van descalzos, e onte chamounos poderosamente a atención que este anonimato, que podería ser só para o momento da procesión, gárdase celosamente durante toda a xornada, porque onte, cando rematamos a procesión que lles ofrecimos pola noite, ao retirarnos, podíamos ver como os porteadores que iban coa cara cuberta seguían coa cara cuberta no traxecto cara ás súas casas. Así pois, o anonimato é total e absoluto, é unha cousa que non deixa de chamar a atención ao visitante. Comeza xa a integrarse o que eran dúas procesións nunha soa. Eran dúas procesións que chegaban por rutas diferentes cara a esta praza de armas. Era a procesión de Noso Pai Xesús Nazareno e a procesión de Nosa Señora das Dores. Tivo lugar o santo encontro e agora os integrantes de unha e outra marcha van continuar o percorrido polas rúas Rubalcaba, Real e Méndez Núñez para proceder á retirada. Os membros das confrarías están agardando, vanse ir sumando pouco a pouco no lugar que lles corresponde. O último saludo da Verónica erguida por riba das cabezas dos porteadores. Mentres Noso Pai Xesús Nazareno e a Dolorosa agardan enfrontados, mirándose o rostro un ao outro, para continuar amosando a beleza desta procesión polas máis céntricas rúas da cidade departamental. Volven a sonar despois dun instante no que se gardou, digamos, un silencio. Sonou aquel cántico gregoriano, a xente estaba impresionada, podíase ver nas súas facianas a vivencia do momento, e volven a sonar de novo os timbais, os tambores, as caixas, as liras, as gaitas, para reanudar a procesión. Fermoso contraluz, a figura do Nazareno recortada sobre o ceo de Ferrol. E o seu rostro no pano da Verónica, o vero icono. Podemos pensar que as virtudes que encarna na súa vida, na súa actitude para con Xesús na rúa do Calvario, a Verónica, é unha actitude que esta xuventude de Ferrol nos ergue nos seus brazos e levanta a imaxe, significando que levanta os grandes valores do corazón femenino, que se entrega, que se dá, que é valente para salir ao encontro de Xesús, do Xesús de entón e dos Xesúses, dos Cristos de hoxe,
como dixemos antes, os cristos pequenos que poden ser os nenos abandonados, os xoves, os velliños, os enfermos, todos aqueles que necesiten un apoio, que necesiten amor, porque só con amor se pode redimir ao home. Impresionante a expresión da faciana desta imaxe, totalmente real. Entre a calidade da escultura e o movimento que lle imprimen estes mozos e mozas ao longo do percorrido polas rúas de Ferrol, non é de extrañar que a xente non se pode quedar indiferente, que a xente amose un respeto, un silencio, uns ollos abertos, unha expresión de asombro ao paso destas imaxes que nos están relatando nesta ocasión o santo encontro de Noso Señor Xesucristo na Vía Dolorosa. É unha maneira de facer vivente o evanxeo, facelo plástico, de maneira que aquelas que non teñen cultura maior, ao ver contemplar un rostro, unha faciana como esta de Nosa Señora, pois entren dentro de sí e contemplen o dor grandísimo que neste intre tanto a Verónica como a Virxen dos Dolores como San Xoán sentiron pola morte e paixón de Noso Señor Xesucristo. A arte, como ves, querido Maceda e queridos telespectadores, a arte é algo así como unha teoloxía feita beleza, feita fermosura, que nos entra polos ouídos, que nos entra polos ollos, apodérase do noso corazón, porque a beleza, a verdade e a fundura da bondade de Deus están xuntas nunha sola realidade. Maravillosa imaxe das rosas que adornan este trono, un dos que causa maior devoción entre as xentes do Ferrol. Aí teñen vostedes ese símbolo, as 5 cruces de Terra Santa, que facía referencia ao Padre Isorna, e a imaxe da Dolorosa. E con este fermosísimo plano da Virxe das Dores, cando falta só un minuto para que sexa a 1:30 da tarde deste Venres Santo, ímonos despedir xa agradecendo a presencia do Padre Isorna, como sempre agradecendo a atención que nos prestaron todos, lembrándoles que esta tarde estaremos de novo con vostedes e nada máis. Devolvemos a conexión aos nosos estudios de San Marcos. Señoras e señores, moi boas tardes.